Inicia o curso político e reiniciamos as actividades de Galiza Ano Cero. Debates, entrevistas, un proxecto que gustamos de chamar de outra televisión que intentamos facer dende abaixo e á esquerda. O debate que vamos a ter hoxe é un debate que entendemos candente tanto nas rúas como nas discusións entre a esquerda política e a esquerda social. A cuestión da vixencia da forma Parlamento. Somos unha xeración política a nacida ao abeiro da Constitución de 1978, que nos creamos fundamentalmente na autonomía dos movimentos sociais. Somos unha xeración que nos emocionamos, por exemplo, no ano 2001, co que se vayan todos, que decía o pobo arxentino, contra unha casta corrupta. Somos unha xeración política que tamén nos emocionamos co nuestros sueños no caben en sus urnas, que decían os zapatistas e outros movimentos en América Latina. E finalmente, somos unha xeración política que tomou as rúas e digamos que foi a súa expresión de madurez fai agora algo máis de 2 anos co non nos representan, que percorreu as prazas e as rúas do Estado español. O curso político que rematou foi un curso político de parlamentos asediados en diferentes partes de Occidente. No Estado español tivemos o caso do Parlamento na Carrera de San Jerónimo, tivemos o caso do Parlamento catalán asediado polo Movimento dos Indignados, e no noso país, en diferentes momentos, houbo diferentes expresións de movimentos sociais e cidadanía activa que rodeou, que se manifestou activamente fronte ao Parlamento de Galicia. Quen defendía o Parlamento nese momento? Pois o defendía única e exclusivamente as forzas de seguridade do Estado. Os parlamentos e a súa legitimidade estaban e pode que estén en entredito. Hai quen di que hoxe en día a democracia representativa non é máis que unha pantasma, non é máis que un fetiche ideolóxico. En Grecia, Aristóteles, que non podía ser acusado de ser un revolucionario de esquerdas nin un guerrilleiro, decía que hai democracia onde mandan os pobres. Con todo este contexto, vamos a iniciar o debate de hoxe, a discusión, cunha pregunta tan simples como que entendemos como fundamental. Parlamentos hoxe, precisos ou prescindibles? Xoán Mosquera, empezamos por ti. Ben, me parece que, en primeiro lugar, para ter uns elementos comuns de debate, quería na primeira intervención, en certo modo, facer unha apreciación do que eu entendo que pode ser un parlamento. Non? No meu caso, como é máis achegado, ou me imagino que a miña voz ven máis achegada aos movimentos sociais, nestes últimos anos, o que de eclosión, o que tense plantexado é unha, en certo modo, falsa e inducida oposición entre a forma parlamentaria e a forma asamblearia. É moi importante, desculpade, que o mellor parezca un pouco unha diletancia, tratar de caracterizalos, pero é que, para entender, me parece que só podemos coñecer os límites e a súa pertinencia se coñecemos a estrutura formal e o xeito de relación que implica o parlamentarismo. Non? Entón, tanto o Parlamento como unha asamblea son institucións humanas. Institucións humanas dende, tale como dende os movimentos sociais, precisamente, non é casual que nun momento de emerxencia de procesos de autoxestión e de autogoverno fose necesario repensar dun xeito intenso e dende o principio o que é unha institución. Tan acostumado como estaba a esquerda a identificar a mesma noción de institución coa crítica á institución burguesa. Non? Entón, entendendo que a institución é unha estrutura formal que expresa un pacto entre individuos para resolver necesidades que se recoñecen como colectivas, é dicir, son resolubles colectivamente. Entón, en ambos os dous xeitos, tanto Asamblea como Parlamento son institucións. E, efectivamente, son diferentes. Despois poderemos falar canto nivel de oposición excluinte teñen unha e outra. Pero creo que comparativamente entre as diferencias de forma me pode axudar a definir un pouco que entendo por Parlamento.
Entón, se a Asamblea, como todos temos moitas veces na súa figura, da súa espacialidade, é a ágora, non? A Asamblea é un entrecruzamento continuo, non? Un umbral continuamente cruzado no que a reunión baséase nun continuo axuste das teses expostas, non? É realmente a dinámica litúrxica é unha dinámica case de tese, antítese e pouco a pouco, a partir de pequenos axustes, hai unha síntese. Ben. No Parlamento, o Parlamento, claro, a diferencia desto constitúe un espacio oposto, é dicir, é unha territorialidade, é un espacio pechado, porque é un espacio que basease na delegación. E, polo tanto, a súa legitimidade está na intensidade na que se asuma esa responsabilidade delegada. Entón, aquí temos xa, basicamente, unha operativa formal que nos indica claramente a diferencia e os límites entre ambas as dúas situacións. Non? É dicir, unha crítica habitual que se ten o procedimento de reunión e de decisión asamblearia é que, precisamente, hai unha pregunta sobre a representatividade dese proceso con relación ao ámbito no que cabranguen as súas decisións, que, polo tanto, acostuma a ser, e temos moi demostrado, a que é operativa pois en comunidades integrais ou en espazos relativamente pequenos, e precisamente o Parlamento xurde como un mecanismo para abranguer espacios territoriais máis amplos e outros modelos de organización da vida en común. Entón, precisamente, unha cousa é que en unha hai un continuo fluir e espacio é agora, e do outro é o teatro. É dicir, como no Parlamento hai unha delegación, en certo modo xa a súa constitución é se constitúe a xeito de a súa teatralidade como e a súa liturxia como correlación de forzas, non? Precisamente por ese proceso delegado. E, polo tanto, a súa presencia, a súa formalización é unha formalización de confrontamento de intereses e de opinións. Isto, perdona, que pode parecer ao mellor un pouco diferente, é esencial para entender as dinámicas parlamentarias contemporáneas. E xa un pouco remato simplemente dicindo que, efectivamente, a hora de analizar os nosos parlamentos legislativos, habría que ter en conta dous aspectos. Un, a herdanza de onde ven, que efectivamente é o parlamentarismo decimonónico, e ese parlamentarismo legitímase a partir dun proceso de suplantación do que era a idea que tiñan os ilustrados da forma da democracia como forma de goberno, con esa raíz que antes falabas do tema grego, como se suplanta por unha democracia, como a potencia que toma como forma a noción republicana romana. En certo modo, se vos estades dando conta, estamos falando de unha substitución da ágora polo teatro parlamentario. E, despois, esa segunda idea para avanzar é que o papel hoxe, a partir do 78, do Parlamento con relación aos niveis de participación. É dicir, efectivamente, tal e como a Constitución do 78 sinalaba os mecanismos de participación, ao final o Parlamento tiña sido un escaparate da vida política. Un escaparate que, nesta última década, está sendo sustituído por outro escaparate dos medios que realmente están baleirando a presenza pública deso. Gracias, Joan. Temos material de abondo xa. Anxo, prescindíveis necesarios. Eu teño que confesar que moitas veces, cando vou ao Parlamento de Galicia a seguir os debates parlamentarios, adoito pensar que houve moita xente, o mellor deste país, dos nosos devanceiros galeguistas históricos, que o objetivo da súa vida era que existira ese Parlamento, non? E entón, claro, iso contrastas coa actividade que ten, o nivel que ten, as dinámicas en que ten ese Parlamento, che dá unha tristura inmensa, non? Ainda así, eu creo que a resposta a túa pregunta é que os parlamentos son imprescindibles, porque se non os houbera, somos todos dunha xeración que xa non collimos apenas o tempo que non os houbo, pero non só en Galicia, que nunca houbera, sino no conxunto do Estado español, eso é perigosísimo, non? O que pasa que, efectivamente, a necesidade de afortalar o poder legislativo, o poder representativo do povo, é inmensa. Había unha dinámica xa bella de perda de importancia do Parlamento frente tanto o que falabas dos medios, eu diría, de varias décadas atrás, e logo a propia partitocracia, os poderes, o poder dos aparatos do partido que esmagan con todo, non? Que asoballan todo, e iso xúntase o elemento fundamental dos nosos tempos que
que é o que se chamou a ditadura dos mercados. Ti falabas da Arxentina, ben, ali xa se creou a expresión aquela do golpe de mercado, non? Que especialmente afortunada, o que pasa que eu que viví naqueles tempos na Arxentina cubrindo os tempos do Corralito, tamén teño que decir que todo aquel movimento de que veñan, de que se vayan todos, bueno, pois ao final viñeron os peronistas do sur, de abaixo, da Patagonia, e que, bueno, houve cousas que cambiaron, pero en nada se pareceu o que quería que se parecera, non? O Parlamento de Galicia, telo, existe desde hai 32 anos, non hai que perder de vista. Eu creo que o contrario, que hai que defendelo, protexelo e sobre todo potencialo, e facer del o verdadeiro instrumento de representación do pobo galego, non? Gracias, Anxo. Ana, unha visión ademais, digamos que continental. Parlamentos, hoxe, prescindíveis e necesarios. A ver, eu creo que neste interesante debate, tamén para benizar a este proxecto, ¿no?, que tamén é esencial para transmitir esa diversidade ideolóxica, esas formas de ver tamén este tipo de cuestións que están presentes na cidadanía, presentes nos medios, pero sobre todo que fan que haxe tamén un interés por parte da dereita en cuestionar os parlamentos, e creo que iso tamén hai que deixalo sempre en evidencia. Eu creo que é moi interesante porque entre a prescindibilidade e a imprescindibilidade, eu quedome, dende logo, con que son imprescindibles. Imprescindibles porque para defender os cambios da vida da xente, para defender mudanzas legislativas, para defender propostas, o problema é que están secuestrados. Están secuestrados neste momento no Estado español e tamén no Parlamento galego, están secuestrados pola dereita. Por unha dereita que ademais é herdeira do franquismo, por unha dereita que é o vector máximo da partitocracia, por unha dereita que hereda eses poderes, ese reparto de poderes do Estado que consolida pois aos grandes poderes fácticos das industrias constructoras, do exército, da igrexa, dos repartos nos poderes judiciais e todo, e que ao mesmo tempo non permite a permeabilidade. Entón, a permeabilidade nas iniciativas. Cantas iniciativas da oposición foron aprobadas no Parlamento galego? A mí tamén me dá tristura, porque unha tras outra a oposición presenta iniciativas, presenta propostas, presenta proposicións non de lei, presenta todo tipo de mecanismos legislativos e todas son botadas abaixo, ou case todas. Algúnha anecdótica que aparece de repente, pero porque non queda máis remedio, porque a mesma opción, a mesma presión social pode influir. E ademais non é só iso, sino que o que votan aquí resulta que van a Madrid votan o contrario, chámese tax list, chámese dación en pagamento, chámese defender aos sectores productivos. É moi curioso, ¿no?, como modulan a súa mensaxe tamén dependendo do contexto e de adaptar os parlamentos, xa non digamos en Bruxelas, onde xa ali van co que diga o partido, non van coa idea de defender a xente. Entón eu creo que se facemos dos parlamentos lugares onde sexa a vontade popular a que expresaba Xoán, de transmitir esa vontade da ágora, esa vontade do pobo, esa representación popular, esa soberanía popular directamente nos parlamentos, e se exerce con dignidade, con indignación tamén, pero con dignidade, con solvencia, con rigor, con capacidades, con relación directa da xente, que sexa un parlamento da xente, esa delegación que che mandaron como parlamentario ou como parlamentaria, esa delegación, esa autoxestión, se ten un control férreo, un control forte por parte da cidadanía, está clarísimo que os parlamentos son útiles, pero se non hai ningún control férreo, porque non se permita no sistema e ao mesmo tempo se este devaluando a democracia como se está facendo, que é unha dedocracia, máis ben, porque están colocando aí nas listas pois a súa xente, sobre todo neste eido bipartidista que vivimos ou que sofremos, entón os parlamentos aí son inútiles. Pero eu defendo a vixencia como institución, porque non só porque loitara moita xente antes que a nós, porque existan e porque representen a cidadanía, senón porque hai que dotalos de vida. Eu conto simplemente o que foi a experiencia tamén rapidamente, ainda que logo debatiremos, no Parlamento Europeo. Nos conseguimos facer do Parlamento o lugar da xente, levando ali a quen? A cidadanía, aos movimentos sociais, aos desoficiados, ás persoas afectadas polas preferentes, aos sectores productivos, ao estudantado. Entón, que fixemos? Abrimos o Parlamento e abrímolo. Na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo, iso convertiuse no lugar da cidadanía.
Ali estivo Ada Colau ou estivo, por exemplo, Xulio Vicente das Preferentes de Vigo. É dicir, tiña nome de persoa, tiña a posibilidade de relación directa para que eses parlamentos sirvan para legislar coñecendo que di a xente directamente e non simplemente porque haxa un ou unha parlamentaria determinado que transmite unha idea determinada. E máis, os parlamentos eu creo que tamén hai que ir con ideas un poquinho máis grandes de espírito das que levan ás veces as propias organizacións políticas, que transmitir o benestar, a idea de xeral, de cambio, de sistema, de mellora do modelo e, sobre todo, de mellora de benestar social para a xente, cunha idea que sobrepase os partidos, que, por exemplo, nos fixemos co escano galego do Parlamento Europeo, non do escano do BNG, era, ao final, o escano galego. Entón, nesa idea, facer que os parlamentos sexan útiles, e son simplemente útiles facendo que sexan cercanos, que sexan que se acabe cos privilexios, que se remate pues, con todo ese tipo de parafernalia teatral. Eu non creo que sexan tantos teatros, son teatros porque o propio sistema permitiu que foran teatros, porque hai moito interese dos partidos grandes en que sexan teatros, pero aquí estamos nun teatro e o teatro en sí é algo bo. Entón, ao mesmo tempo, hai que reivindicar o valor do teatro como esa escenificación que poida ser, que teña unhas formas ou unhas liturxas, pero que sexa coas palabras da xente e en beneficio das persoas. Gracias, Ana. Martiño, dende o Centro Xeográfico do País, que opinas de todo isto? Eu creo que a resposta mellor sería se os parlamentos son reconducibles, non? Esa sería a cuestión, non? Porque, claro, se chegamos a conclusión de que son prescindibles, a seguinte pregunta é logo que? Porque estamos nun momento histórico no que claramente eu creo que existen dinámicas que poden xustificar pois, un cambio na gobernanza, nas maneiras de gobernanza, unha maior participación, unha democracia participativa, pero tamén estamos nun momento histórico que corremos o risco de ir a lugares menos cálidos. É dicir, posicións de representación cidadáns nulas, tecnócratas, recentralización, cambio no que a mesa cidadán de liberdades e dereitos por seguridade, etc., etc., etc. Entón, esa é a pregunta que nos debemos facer. Eu concordo con moitas das cousas que se dixo aquí. Existe unha crise de representación evidente, aquí no Estado máis evidente todavía, non? O modelo, tanto a partitocracia que está en cuestión, o bipartidismo en absoluta crise, e logo incluso podemos falar de cuestións que aquí se tocaron como é a cuestión da financiocracia. Vivimos en estos momentos e máis aló da necesidade ou non dos lugares de representación é se verdadeiramente estes lugares teñen soberanía. Eu creo que soberanía, xa non só soberanía dende a cuestión identitaria, sino soberanía na toma de decisións. Incluso en poder executar ese mandato delegado do que antes se comentaba aquí. E podemos chegar á conclusión de que non existe soberanía, despilfarrouse a soberanía pola vía da barra libre, e entón, en estes momentos, os parlamentos, máis que ser lugares de representación, son lugares de agresión. E, ademais, onde as reglas que se están a xogar e que veñen marcadas por aqueles que nunca pasan polas urnas, que son poderes económicos fácticos, por iso falamos de financiocracia, e onde, verdadeiramente, a xente non é representante do mandato cidadanán, sino que son mandados dos mandados destes poderes económicos. Eu creo que esa é a situación. Entón, é necesario intentar reconducirlos, non? Dende a indignación, pero tamén dende as propostas, dende as construcións colectivas e con novas maneiras e novas fórmulas. E no Parlamento seguramente non se atopa solución en estes momentos problemas da sociedade, o que pasa é que non se pode facer un baleirado dos mesmos, polo menos ocupar un lugar de representación, ainda que solo sexa para xerarlle contradicións ao sistema. En estes momentos iso é fundamental, porque claro, si facemos deixación de funcións respecto á presencia da esquerda real, social, organizada, ou dunha simbiose no Parlamento, esta diagnóstica que estamos a facer aquí claramente agudizaríase, porque chegaríamos á conclusión de que os parlamentos, xa si son en estes momentos lugares de agresión, podrían ser lugares de hipoxia social e claramente de posta en marcha de medidas que levaran a un empeoramento da situación. Polo tanto, eu penso que a cuestión é se os podemos reconducir, como os podemos reconducir e cales son as reglas de xogo, non? E as reglas de xogo, e logo falaremos, eu creo que pasan por unha reformulación do que a cuestión propositiva tanto na esquerda política como na esquerda social, a establecer vasos comunicantes e a construir ese suxeito político que está todavía por construir para poder operar no Parlamento. Agora, a vida política reduces ao Parlamento? Non pode ser.
en estos momentos a loita e a pelexa está tamén fora do Parlamento. É máis, está fora do Parlamento. Casuas crisis, casuas contradiccións, pero está fora do Parlamento. Hai que establecer vasos comunicantes e levar a voz da cidadanía a esos lugares. Saíron moitos temas e aí eu creo que hai un antagonismo constante, non? Que hai cuestión por unha parte da desafección, non? Da desafección política de grandes partes, de grandes capas da poboación, incluso da xente, digamos, que activa, non? E por outra parte é unha activación do debate político, da discusión, non? Todo isto ademais no contexto no que se empeza a falar tanto dende a esquerda como dende a dereita de procesos constituintes no Estado español, non? Nas súas diferentes vertientes e posibilidades territoriais, non? Como vedes eso, esta dicotomía nun momento, como acaba de decir, como acabades de apuntar varios, tan central, non? Esta incapacidade, cales serían os mecanismos que se deberían de activar para unha potenciación do papel da cidadanía no espacio representativo? Hai, bueno, sí, sí, pero se abre moi brevemente. A mí me parece que o que está digamos, a saltar unha serie de costuras nestes últimos anos que evidencian unha especie de unha outra suplantación que se tiña dado, é dicir, que a política como espectáculo estaba a suplantar o político entendendo a como nos interpelamos as nosas institucións, non? E dese xeito, todo o que eran as dinámicas políticas están estritamente espectacularizadas. Espectacularizadas significa que realmente non sexan operativas, aínda que teñan moitos decibelios e moita beborrea, como ben decías, agresión. E eso, quero decir, todos me parece que entendemos, estamos relativamente de acordo. E o que a mí me interesa, porque me parece que é un pouco xeito de poder superalas, é evidenciar os seus mecanismos formais, casi como un análise, un traballo de semiología, non? Para saber entender como esas formas consiguen ser auténticamente estériles realmente no tema de producir cambios, é dicir, moita verborrea e ao final non cambia nada. Pois fundamentalmente, en primeiro lugar, porque nos medios, non falo do conxunto dos medios, falo dos medios de propaganda, segui máis ou menos nos entendemos a que rexistro estou falando, constitúense simplemente como emisores. A vida política constitúe exclusivamente unha emisión dende as plutocracias e a súa representación ou a súa delegación política, unha emisión de mensaxes. E a aparente controversia ou aparente debate está, digamos, para min, enunciado de dous xeitos. En primeiro lugar, conceptos tan abstraídos que no fondo non representa nada e todo o mundo está de acordo. É importante a educación, é importante a sanidade, está no discurso de todos. E senón, fora de eso, onde hai realmente controversia, é un A versus B, é un A absolutamente enrocado versus B, absolutamente enrocado para que isto non teña ningún tipo de saída e constitúa un enfrontamento. Entón, ao final, o que temos é a ritualización dese enfrontamento. Eso é, digamos, a visibilización da política que vemos que é basicamente a que recibimos como audiencia a través dos medios. En ese sentido, o Parlamento é un reflexo. Seguramente, ainda por riba, entre que a maior parte das decisións importantes se están a tomar fora do Parlamento, que é un tema tremendamente grave, pero que cotidianamente estamos asistindo a eso. E despois, por outra banda, que outros espacios mediáticos están sustituindo o Parlamento como espacio de agresión, pois o Parlamento pasa a ser un trámite. Eso despois, se queres, é un tema que no caso de Galicia me parece que está aparecendo claramente, pero eso case despois. Eu creo que, eu decía unha vez nunha mesa redonda en Bazán con xente pois, dos movimentos soberanistas do Estado e xente tamén de Esquerda Federal, decía, bueno, moitas veces decides que os galegos duvidamos, pero os galegos non duvidamos, os galegos únicamente nos gustan os matices, non? Pero, máis alá diso, en estes momentos eu creo que tal como se está propoñendo a situación no conxunto da sociedade e na política, cada vez quedan menos lugares para os matices. Estamos índonos a unha cuestión de polarización, unha cuestión de supervivencia, de elección, onde estamos e como estamos, non? É dicir, a onde nos queren levar e a onde queremos ir. E en ese sentido é onde entran a construción do novo, das novas maneiras, non? Non da construción do novo onde haxa que facer renuncias ideolóxicas, todo o contrario, pero sí a construción do novo onde haxa que relacionarse dunha maneira distinta, tanto na instancia da esquerda política como entre a instancia política e a instancia social ou a esquerda social, non? E aquí é onde nos estamos xogando o futuro e é seguramente onde estamos moi verdes. É dicir, temos feita unha absoluta diagnose do que está acontecendo, sabemos onde nos queren levar, sabemos que non queremos ir,
pero non estamos dando unhas dinámicas de construción para construir algo diferente, non? E o Parlamento entra aí tamén, entra aí dun xeito central, non como lugar onde se están tomando as decisións, porque seguramente non se están tomando decisións, por pasividade ou simplemente por mandados dos mandados, son as políticas que se están executando, pero eu creo que sí que debemos ir a unha construción dun novo suxeito, non? É dicir, abandonar posicións partidistas clásicas, romper esas posicións partidistas clásicas, en estes momentos a esquerda política artellada baixo o concepto tradicional non é vanguarda de nada, sí que ten un legado importante, pero ten que romper esas dinámicas, abrirse tamén aos movimentos sociais que tamén están en crise, porque estamos en un momento de proceso constituinte do conxunto do Estado, non hai que mitificalos, e estamos tamén en un momento de crise sistémica, e entón tamén están en crise, non? E, ademais, entender que no conxunto do Estado ou no sur europeo hai que conciliar varias cuestións, é dicir, programa de ruptura, movimentos sociais, ser permeables, non por estético, porque queda ben ter alguén dos movimentos sociais e pon o pin do xabarín e trae alguén dos movimentos sociais para resultar alternativo, e tamén a cuestión identitaria. Esas son os tres eixos, a liberdade dos povos a decidir o seu futuro. E se somos capaces de construir eso, seremos capaces de artellar novos vieiros, pero ese é o que temos enriba da mesa nestes momentos. Eu queria volver sobre a idea do secuestro, que creo que é importante, que da sumisión do poder político ao poder económico difuso dos mercados. O que non comparto é que se pode decir que está secuestrado porque hai unha maioría que non gusta, que ao final é a que está a sair das eleccións, e iso me leva a, bueno, plantexamento realista de que hai un problema de falta de alternativa. Tamén a sociedade non está todo idealizada que quixéramos vela erguida contra eses poderes económicos, sino máis ben hai un proceso de narcotización, de alineación, tamén de medo. O shock do medo. Sí, a terapia do medo. Exactamente, sí, exactamente. Un babén dos resultados en electorais en por toda Europa, si tomamos aparte o caso grego, que digamos a última estación do sufrimento da troika a que os demais non chegamos, e aí sí que efectivamente deuse a situación na que puido engañar, se levantaron todas as alarmas porque podía gañar en Siriza, que tiña un plantexamento contrario a ortodoxia. Nos outros casos incluso a dereita reforzase, ás veces como acaba de pasar en Galicia o ano pasado, perdendo 100.000 votos e perdendo un punto en porcentaxe de voto, sacou 3 escanos máis, cun resultado pois moito peor que o de Fraga no 2001, pois igualou os escanos. Por que? Pois porque houve pouca movilización, o voto estaba fragmentado, houve moi o récord de votos brancos e nulos. Eso pasou tamén recentemente nas municipais portuguesas, sin que se canalizara esa forza social contra o sistema dominante, non? Estamos todos máis de acordo en no que rexeitamos que o que queremos, non? E para min ese é un dos grandes problemas. Logo, efectivamente, no Estado español, eu creo que hai un esgotamento do modelo de reforma pactada da transición, que esa idealización en Franco morreu na cama, e a oposición a primeira vez que se puxo de acordo foi como un ano antes, non? Entón, podemos seguir vendo en que hai unha gran potencia social para facerlle fronte a todo eso, pero eu que non a vexo, vexo un pouco máis que en outros momentos, pero a situación, por outra parte, é moitísimo máis dramática, non? Sí, coincido con esa idea, creo que non hai que subestimar a dereita, non? E dende a esquerda temos que telo moi claro, porque se reforzase nos momentos claves, nos momentos nos que hai presión social, e na que pareza que están pois dando algunhas concesións, xa non é que concedan a posibilidade de aprobar certas iniciativas nos parlamentos, xa non digo como concesión, como simplemente respeito democrático, senón que ao final están tan influídas polos lobbies. Xa non digo dos lobbies que actúan en Bruxelas, que son 25.000, senón dos lobbies do Estado español, polos lobbies no Parlamento Galego, están tan influídas polos poderes económicos que logo pasan cousas pois, como que se aproben reformas constitucionais que non pasan polas urnas, como recentes dous tratados europeos, que nos van a cambiar
apoiar, dende logo, toda a evolución económica que están facendo unha deixadez, unha privación de servizos e, sobre todo, unha baixada nos recortes sociais enorme, e que viu así, como unha seda, pasou sen pena ni gloria, dende a oposición protestamos, dixemos, tratamos de mudar, pero claro, esa aplastante maioría, con consentimento tamén do Partido Socialista, porque hai unha reforma pactada da transición que tamén se estende no tempo e que agora, en momentos clave, como a troika aquí, pois, asentada xa subliminalmente pola porta de atrás, pero asentada totalmente no Estado español, e resulta que vemos como os dous partidos se poñen de acordo nun pacto europeo que logo rachan por unha cuestión escénica simplemente, e están introducindo unha verdadeira reforma constitucional calada para a cidadanía, que ten uns efectos devastadores nas políticas sociais e na que non temos ningunha participación. Entón, eu creo que aí sí hai un secuestro, fíxate, hai un secuestro da vontade popular. Nesa cuestión, por exemplo, de xa dende a entrada da Unión Europea, pero máis dende estes últimos dous tratados, foi un secuestro en toda a regla. E logo, que nos parlamentos non haxa a permeabilidade dese respeito democrático que se pode dar noutros parlamentos onde goberna mesmo a dereita noutros estados europeos, é impresionante, non? Contovos unha anécdota no Parlamento Europeo, porque eu creo que sí que é interesante para comparar que é moito máis permeable que o Parlamento Galego, no sentido que a extrema dereita pode se poñer de acordo coa extrema esquerda en determinado momento por unha cuestión, pois, como pode ser o medio ambiente, que curioso, non? Logo, pois, por exemplo, nos temas de Lampedusa, evidentemente xa aparece o UKIP como atolos dicindo que para que viñen a Europa, e son discursos xenófobos que non valen de nada e que non aportan nada e que ademais son denigrantes, non? Ideolóxicamente, ética, socialmente. Entón, eu aí si vexo que esa transición que foi un auténtico teatro, no sentido do teatro figurativo, pero non do teatro bo, esa transición non serviu para os obxectivos democráticos. Entón, hai unha democracia medias, hai unha dedocracia, hai unha deudocracia, hai unha pseudodemocracia, podemos chamarlle como queiramos. E aparentemente, o que podría ser un Estado moderno que tivera en conta pois, esas realidades nacionais e todo, ao final convertiuse nunhas concesións ideolóxicas ou de transferencias de competencias, pero non realmente nun Estado que tivera pois, valores democráticos serios, como podes pasar noutros Estados. Non? Entón, os parlamentos tamén foron parte desa escenificación, en crear 17 parlamentos, con competencias máis ou menos amplas ou non, en figurar, pero ese pacto ideolóxico xa xurdido da transición no que se otorgan poderes aos de sempre, e que os demais achantemos, eso foi quedando e sigue quedando, porque esa mesma dereita segue gobernando con outras maneiras, ás veces, en moitos casos seguen coas mesmas maneiras e acabamos de velo pois, co alcalde de Baralla ou con algunhas declaracións que hai nos parlamentos que son realmente antidemocráticas. Non? Entón, aí eu creo que esa influencia desa transición sí que fai falla, simplemente por rematar, un proceso constituinte novo, plural, diverso, no que teñan en conta pois, a diversidade nacional. Cataluña está sendo o motor. Os movimentos sociais, realmente o que está pasando en Cataluña están sendo o motor dese movimento constituinte que non constitucional, non? E aí tú dixeches moi ben ao principio, o motor de que hai que mudar o sistema e que este sistema non vale, este paradigma xa non nos vale. Bueno, eu no de Cataluña discrepo, máis que nada porque sí que hai un motor en clave identitaria, pero non tanto, por exemplo, na ruptura social, porque claro, as políticas que fixo Convergencia e Unión estes últimos anos, que están no proceso do dereito a decidir, son do máis neoliberal. Con Convergencia, relacionando con Esquerra. Bueno, todos nos relacionamos con Convergencia en algúns momentos da nosa vida. Pero... Pero máis alá diso, sí que é certo que foron as políticas neoliberais máis agresivas que se puxeron en marcha no conxunto do Estado español, ¿no? Pero eu simplemente señalaría unha cosa que eu creo que tocou Ana e tocou de xeito acertado, ¿no? A reforma constitucional. Eu estaba fora do Estado unha semana cando volvín e mudaran a Constitución e, ademais, cunha cuestión tan grave, a sacrosanta Constitución, como era que atenderemos antes de nada a cuestión da débeda. Foi a legitimación da financiocracia, dunha débeda que non foi causada polo conxunto da cidadanía,
do cal o conxunto da cidadanía é abalista e que se lle di que atenderemos antes de calquer cousa, calquer necesidade dun estado de benestar que xa é o estado de malestar, atenderemos a cuestión da débeda, non? Claro, aí hai unha cuestión central, non? Que tamén afecta directamente a estrutura parlamentaria. Se isto é así, para que estamos aquí? Pechemos o chiringo e marchemos. Haberá que empezar a poñer en cuestión a débeda bancaria, se é xusta ou non é xusta, e se verdadeiramente temos que estar pagando, sendo abalistas, desa débeda co conxunto dos dereitos sociais e identitarios. Non? Sí, eso xa decía, ademais, Eric Toussaint, cando estivo aquí na Semana Galega de Filosofía, que decía o pagamento desa débeda que é ilegítima. Non? E que... Claro, que habrá que decir, non podemos. E que nos meteron a meses, sí, solapadamente. De feito, os procesos que se están a dar de rescate non se diferencian moito os plans de axuste da década dos 90 en Latinoamérica, non? E a única saída que tivo Latinoamérica foi chegar un momento de plantarse diante desta cuestión e decir, non podemos asumir, é dicir, ou sacrificamos 4 ou 5 xeracións ou non podemos asumir o pago desta débeda. Hai unha parte da débeda que claramente é ilegítima, entón non podemos asumila. E aí vai a estar a saída ao proceso europeo. É dicir, se en algún momento hai un movimento e hai un gran acordo de plantarse diante isto que está acontecendo e que non nos lo din, pero non deixa ser unha depuración de 4 ou 5 xeracións e dos seus dereitos. E non nos lo están dicindo, non? Utilizan a linguaxe de maneira perversa. Fan reformas sanitarias en favor da maioría social. E hoxe incluso, pois, almorzamos con Novas, no que o novo secretario xeral do Partido Socialista Galego di, non nos importa que xestione a sanidade de empresas mentre se controla o goberno. A min sí. Claro, que hai esta cuestión. A min sí que me importa, non? Que ademais, eso, eu creo que xa veo dende Maastricht, non? Quero dicir agora con esta reforma encuberta, pero dende o 92 xa levamos pactando, xa levamos sofrindo ou recibindo todo este impacto de políticas, porque aí hai a sacrosantalización do déficit, da débeda, e agora xa co pagamento urxente da débeda por enriba de todas as accións sociais ou servizos públicos, entón é que levamos xa uns anos con esa sensación de engano, non? De engano democrático. Decía un compañeiro, ou nos latinoamericanizamos ou nos latinoamericanizan, non? Pues bueno, e decía un que non era compañeiro, que decía Feijó, creo que ademais nunha entrevista na Vanguardia, decía, los gobiernos que nacen contra as urnas mueren en las urnas, non? Non sei se ademais tiveches algo que ver nesa entrevista. Entón, bueno, por traer un pouco o debate, non? Máis ao concreto, o noso país, o Parlamento, bueno, como ve desa situación? E como credes que se debería, tanto dentro do Parlamento como fora do Parlamento, nas esquerdas sociais e de movimento, como crees que se debería organizar, si é que non se están facendo ben as cousas, ou se poderían mellorar, como se debería organizar a oposición ao goberno cleptócrata do PP? É unha latinoamericanización que conste que o peor é que como un estadio intermedio, non? O seña, o modelo social europeo, eso que di que decía Merkel na campaña, que co 7% da poboación a economía, 25% do mundo, 50% do gasto social, ¿no? O entrar en competencia con sistemas esclavistas de Asia, nos que por tanto producen moitas empresas europeas como Inditex, ¿no? O noso sistema é inviable, ou eles se parecen a nós, ou nos temos que parecer a eles, e o camiño polo que estamos retrocedendo os europeos é polo camiño da latinoamericanización. Por eso ainda dá máis medo ainda, porque é unha estación non termini, sino intermedia, non? E respecto, home, nesta legislatura, para mí, o mellor que ten pasado, digo, por poñer un exemplo de alguna cousa no Parlamento que pode ser boa, foi a aprobación en admisión a trámite da Iniciativa Legislativa Popular en Valentín Paz Andrade, non? De achegamento de aproveitamento dos vínculos do galego, bueno, da colocación no seu tronco natural que o da suponía, non? Agora está a trámite na comisión, se vai constituir a ponencia, vai ser, bueno, xa o PP anunciou que aceptaba que se tramitara, pero devaluando o seu contido e poñéndolle, sobre todo quitándolle os prazos, pero aínda así me parece un paso moi importante, non só desde o punto de vista lingüístico, que creo que non hai outra vía de supervivencia do galego a longo prazo no escenario global que o seu achegamento o portugués, sino desde un punto de vista económico e social
bueno, de acabar con coa fronteira máis estúpida de Europa, que é do Miño, que mentalmente sigue existindo, non? Oxiña, creo que ámbitos de actuación hai, pero é verdade que todo isto se combina. Bueno, con eso, y xa por seguir con Arxentina, que dixo Menem, despois de gañar as eleccións, sin ningún cinismo, nunha entrevista, despois de gañar as primeiras, que se dixera que iba a firmar na paz con Gran Bretaña, non lle votarían, se dixera que iba a privatizarlo todo, non lle votarían, e que tiña que decir o contrario. Bueno, pues aquí un dos grandes problemas, efectivamente, en esa cuestión de ocultar os programas e de logo de acabar facendo o que a Troika di, non? O que pasa que tamén entendo que a xente que se deixa engañar é porque quere, porque hai suficiente información como para saberlo. É mellor decir, no, é que eso vai contra as maiorías sociais. Bueno, pois ao mellor as maiorías sociais que se manifestan pois son as que son, Pero vos credes realmente que hai suficiente información, que hai suficiente traslación da diversidade ideolóxica que existe? Por exemplo, eu lembro cando presentáramos aquela pregunta que tivera tanto repercusión, a mí sorprendeu-me a repercusión que tivo, que era se Cataluña era independente, que Vidal Quadras, naquel momento ese ilustre deputado que nunca asistiu a nada, pero que está ali, resulta que el di que había que mandar o exército, ¿no? Entón, manda unha carta a comisaria de Dereitos Civiles e Liberdades dicindolle que había que mandar o exército. Isto tivo unha repercusión xigantesca para o que era unha absoluta cuestión formal de expresar o dereito a decidir, se hai ese dereito a decidir e se hai esa celebración da consulta popular, que ese señor diga que hai que mandar o exército español, ¿no? De como arman esa construcción tamén co seus amigos do exército. Pois nos medios, a quen asinamos esa pregunta, e eu lembro-me que asinei en representación de Esquerra, puxeronnos verdes. Pero verdes como que éramos antidemocráticos, como que éramos parte, pois, de terroristas, por suposto, medios incluso considerados progresistas, como tratamento de América Latina en determinados medios progresistas. Entón, eu non sei se hai a suficiente información, fíxate. Hai moito espectáculo. Exactamente. E hai moita distorsión, eso é certo. Tamén é verdade que hai máis posibilidades de acceder a información en que consideres a caída para os teus intereses. Sí. Hai maior posibilidade que nunca, non? O que pasa que tamén, ese exceso provoca ruido, non? Ten un pequeno problema de círculo pechado sobre sí mesmo. Decir, a información comporta enerxía, e bastante enerxía. Ser capaz de desgranar para ter unha información complexa, fora precisamente do ruido das simplificacións dos medios de propaganda, pero despois a esa información só se accede ou só se busca cando un está concienciado. Entón, sabes, é unha dificultade de entrar, porque é sair dunha rolda que precisamente quere narcotizarte e pecharte para precisamente despois entrar noutra que comporta moito esforzo e precisamente moitas incomodidades, incluso vitais ou existenciais. Pero o que pasa é que aí sí que hai un cambio, non? Porque, é dicir, estes últimos anos era evidente que a xente utilizaba sobre a información para desinformar, non? Moito ruido de fondo e acabar desinformado, pero ahora está vendo un cambio. Eu penso que esa fórmula xa empeza a non valer, porque hai un cambio incluso na relación da propia cidadanía como suxeito activo, xa non simplemente consume información. Tamén crea opinión e en ese sentido está vendo un cambio. E un pouco por centrar, porque ti nos faz unha pregunta e acabamos falando de cousas absolutamente diferentes, ¿no? A mí pregúntame moito respecto ao Parlamento Galego, pregúntame moito ese principio que están intentando instalar os medios de ¿credes que bo tanta tensión para a imaxe do Parlamento? E eu digo, no, eu creo que o que non é bo son as medidas que se están aprobando no Parlamento ou as que non se están aprobando. Nunha situación de crise social e de extrema urxencia. Xa non son momentos de esgrima. E verdadeiramente o Parlamento sería algo absolutamente anacrónico se non, polo menos, non traducir a tensión que se está dando no conxunto da sociedade nos propios debates. Estamos a falar de cousas moi graves. E, polo tanto, eu penso que aí está a cuestión. Hai tensión no Parlamento, a irrupción, incluso o Grupo Parlamentar AGE, leva a un aumento do que é a dialéctica, pero porque na rúa e na sociedade está pasando iso e porque a xente está verdadeiramente fastidiada, non? Que falla en todo iso? Eu creo que siga habendo unha distancia importante entre as organizacións ou as coalicións ou as estruturas que están no Parlamento e o que ven sendo a retroalimentación no que son os movimentos sociais, a cidadanía activa, nas plataformas e no que é a construción desa dialéctica con vasos comunicantes. Eu creo que aí sigue faltando alimentación. Sí, eu lembro, non sei se lembrades cando foi toda a cuestión
de que a presidenta do Parlamento decide unilateralmente pechar que vayan os movimentos sociais á tribuna do Parlamento, xa non a participar en nada, senón á tribuna, iso foi unha inflexión fortísima, non? De peche, de das xanelas da democracia, como pode quedar pois, estas cámaras, e de non permitir que haxa permeabilidade ninguna, pois, parlamentarias e parlamentarios da esquerda saíron á rúa, como pois, os parlamentarios do BNG ou de AGE, ou de ali a falar cos movimentos sociais, porque senón non podían entrar, tiñan entrada vetada no Parlamento, iso é gravísima, non? Pero é un exemplo desa forma deconstructiva e de unha verdadeira agresión, como decías ti antes. Que eso xa ven de antes. Non? Eu efectivamente non podo engadir nada máis a lucidez coa que estades a desgranar e analizar o contido das políticas, no caso galego, da administración de Feijóo, e polo tanto, o seu sustrato ideolóxico. Entón, o que me gustaría, ou mellor, aunque sexa un tema menor, pero me gustaría engadir, parece desculpade, porque estou sempre coas formas, non aquí, pero me parece que precisamente nese proceso de loita por reapropiarnos do espacio parlamentario, dese espacio que decías que soñaron os nosos devanceiros, precisamente unha das ferramentas é realmente tamén facer unha deconstrucción do relato do Parlamento tamén no discurso, digamos, na propaganda e no argumentario mayoritario. Entón, brevemente, o meu análise, que é un análise, o que che digo, do que non realmente da vida parlamentaria, senón do que nos chega ou do que eu vexo que chega a porcentaxe, a un target mayoritario de cidadanía. Primeiro, a vida política en Galicia, nesta administración, está tremendamente presidencializada. Na mesma figura de Feijóo. Entón, é moi curioso, porque retoma unha serie de ítems formais propios do mundo de Fraga, aínda que sexa unha figura cunha xenaloxía ben diferente de Fraga. É curioso, porque é a hiperactividade. É unha figura hiperactiva que está sempre á emerxencia, moi rápido, resolve as cousas rápidas, que, perdón, isto vense a soster sobre o gran mito, perdón, no que se apoia Feijóo, que é o mito do xestor, non? Que iso é un tema que vos seguramente podedes cuestionar moito máis, é realmente a falacia da cousa pública como unha cuestión de xestión e xestión ainda por riba na súa acepción empresarial. Bueno, pois efectivamente, o vos xestor é un xestor hiperactivo, non? Que vai rápido dun lado para outro. E por riba de todo, esa figura contén en sí unha especie de virus tremendamente perigoso, porque esa figura, esa idea do xestor leva implícito que está en certo nivel de autoritarismo, para ir rápido, para poder decidir, para non perder o tempo. Non? Entón, eso é como el consiga o seu consentimento da súa figura pública. Efectivamente, entón, dentro deso que é o Parlamento? Un trámite, é un trámite que lle produce fricción a súa acción de goberno en tempos de urxencia. E, polo tanto, entón, é un trámite engorroso. Non? Para el, vemos, tal e como é relatado oficialmente unha comparecencia parlamentaria de Feijóo, é igual que como se fose a inaugurar unha válvula de auga nun parque empresarial, non? Outra cousa máis que fai o presidente. Entón, aí pasa. Cocal, claro, que está pedindo un baleirado precisamente da carga do Parlamento. Entón, quero decir que dentro desa figura publicitaria, desa figura de marketing coa que se constitúe a administración de Feijóo e o seu presidencialismo, é a que empeza a organizar, digamos, o consentimento argumental ou preparar o terreo para o consentimento argumental do baleirado, do que me parece que a medida máis evidente, máis alentable, é a constante vaga de amenaza ou de intento de reducir os escanos. Non? Eu, se me permites un segundo, pareceme moi interesante o que apuntas do mito do xestor, porque ademais nunca se analizou debidamente onde se construe que como, e aí os medios teñen moita responsabilidade tamén os xornalistas, porque foi director do Insalud no momento da súa transferencia, non? Home, hai quen di, non, de correos no tempo do correo electrónico, bueno, eso habería que velo con máis detenimento, pero sí que hai esa construcción, e no momento exacto no que estamos, para min son fundamentais dúas cousas. Unha, que a publicación polo país o 31 de marzo das fotos con Marcial Dorado, que eso supón un punto de inflexión na política galega, sí. Porque acaba co proxecto de Feijóo de irse a
a Madrid, en de dar o salto a líder da dereita española. Ahora digamos que está na fase de regreso a Galicia, non? Que un pouco na que se enmarca a reunión está tan interesante dos presidentes autonómicos en Montepío, onde levantaron acta dos fracasos da autonomía, o que dixeron que está, que os campos de traballo estratégicos son todos aqueles nos que ten fallado máis a autonomía, que a Organización Territorial de Galicia, o declive do mundo rural e a política forestal. Hai algún máis, como lingüístico e outros, que o mellor non podían sair aí. E logo, despois, no Parlamento, hai unha dinámica, está marcada a dinámica por a confrontación entre en PP e AGE, que os dous son beneficiados en dela, un por o PP, porque da sensación de que a única alternativa é Beiras, e iso pois pode mobilizar o seu electorado máis reticente, e AGE porque aparece como a cabeza dunha oposición na que o papel de PSOE e Bloque pois está moi eivado polas súas propias contradiccións, bueno, pois están como desaparecidos, teño que decir. Xa sei que o Bloque a través de Jorquera pode facer as intervencións de maior peso, pero ao final o que impera é esa dinámica entre AGE e PP, mentras que o PSOE ten un problema gravísimo, aparte da súa dependencia da sede central de Madrid, que está nun momento de debalo, que a calidade do seu grupo parlamentario, bueno, nunca foi peor, non? Falábamos ademais da falacia, digámoslo así, do xestor, do vos xestor desa identidade. E falábamos tamén un pouco empezábamos a falar de como se construí a oposición dentro do Parlamento. Como credes que ten que ser a oposición para dunha vez por todas, digamos que mobilizar esa masa crítica que está e que lle chaman insultantemente masa maioría silenciosa, non? Como ten que ser a estrategia no Parlamento? Unha estrategia de tensión? Que tipo de estrategias hai que levar? Como vedes? Eu penso que hai que establecer canle de comunicación e levar a voz da praza ali ao Parlamento, iso é fundamental, non? E hai que ser combativos en estes momentos, non hai lugar para matices, pero a maiores tamén hai que ir construindo un programa de ruptura alternativa e un programa de mínimos. E hai que empezar a establecer unha serie de compromisos do que, en caso de que haxa pues, unha ruptura ou gobernos alternativos, que é aquilo que non se vai a facer. Polo menos, que é aquilo que non se vai a facer. E logo, que é o que podemos facer. E iso é fundamental, porque, claro, a pregunta está enriba da mesa, e a pregunta é moi ben, a diagnose está ben, o combate está ben, a oposición está ben, e agora que? Non? Estamos no que? Que imos a construir colectivamente. E estamos no que aquí a nivel galego, estamos no proceso constituinte español, a nivel de Estado, e estamos tamén no polo sureuropeo. E o que a esquerda real e a esquerda social ten que preguntarse é agora que? Que facemos, non? E a donde lle decimos a xente que temos que camiñar? Porque a xente, e esa maioría social que moitas veces está tan autorreferenciada que eu penso que está gastada de tanto que autorreferenciamos a maioría social agredida, tamén, ademais de ser activa e de sufrir as consecuencias dun sistema injusto e da crise, chegará un momento que tamén teña que construir e preguntarse agora que. E tamén querrá saber, vale, isto non vale, e a onde imos? A onde camiñamos? A onde camiñamos? Que horizonte marcamos? Que maneiras de construcción ou de relación sinalamos? Por onde tiramos? É dicir, como construimos un edificio alternativo? Eu creo que sea a cuestión nestes momentos. Decía Pepe Mujica, ¿no? O presidente de Uruguai, unha frase que me lembrame agora, ¿no? nesta intervención, que a dereita só se alía por intereses económicos. A esquerda, ás veces, non se alía por intereses ideolóxicos, incluso por outras cuestións. ¿No? Entón, é certo que as minorías deben de construir maiorías con alianzas, non? E posiblemente, pois, na oposición teñamos que falar máis, teñamos que crear máis espazos de comunicación, teñamos que establecer un rigor de traballo para presentar algún tipo, pois, de suxerencias, de plantexamentos, de propostas realistas, porque é fácil falar, pero o importante é o decisivo para a cidadanía é construir, crear, tecer esa posibilidade alternativa que pode existir para outro modelo de sociedade, e, polo tanto,
Eu creo que tamén hai que ter a madurez política de enfrontar esas novas posibilidades, non? Sabendo que o sistema está pechado e que non quere esa permeabilidade da propia esquerda, do propio sentimento nacionalista, e sabendo, ademais, as eivas e as limitacións que hai. Eu creo que hai un elemento fundamental que nesas alianzas da esquerda nacionalista, fundamentalmente, creo que estamos pues nun momento clave para que se den. E eu enlazo coa idea que comentaba Anxo, que non é que se construa tanto a posibilidade de, por exemplo, pues, te citabas ao BNG, e eu creo que tamén sí que quería comentar esa cuestión, e que ás veces non é porque non se faga, que moitas veces non saen nos medios de comunicación e sabemos tamén as interpretacións que se fan das cuestións, non? Efectivamente, o compañeiro Jorquera pode facer intervencións moi brillantes, pode estar ali pois, presentando numerosas alternativas, numerosas propostas, numerosas cuestións, e non só non se aproban, senón que moitas veces non saen nos medios, non? Entón, eu creo que tamén hai que reivindicar ese valor de que toda a diversidade ideolóxica de toda a esquerda, en este caso, da esquerda nacionalista, que ao mellor non tivo tantos votos, pero que sempre estivo aí, que tamén teña a súa plasmación. E eu creo que as alianzas son fundamentais neste momento, non? En Europa, no Estado, e que sexan, pois, dende un punto de vista de non esquecer tamén o que necesita o país, a realidade e os problemas sociais que son, dende logo, o problema principal da xente, que son os problemas pois, de non chegar a fin de mes, os problemas das hipotecas, como estamos vendo, os problemas da educación, os problemas da sanidade, os problemas de ter emprego. É dicir, falamos de procesos constituintes, pero teñen que ser procesos constituintes, políticas de acción, de rebelión, políticas de indignación, tendo en conta ese elemento formal da creación dun proceso constituinte que atenda aos dereitos e a creación de novas políticas e, sobre todo, a dar resposta, pero sempre dende un punto de vista da realidade e da interacción tamén cos movimentos sociais para que non sexen fagocitados polas organizacións políticas, porque ese eterno clásico que sempre criticamos, pero que ao mesmo tempo sexen complementarias, non? E que haxe aí unha fluidez, unha ponte. Sí. Eu seguindo a liña esa de Sestor, eu creo que Feijóo é moito máis político que Sestor e que ten mostrado en unha gran habilidade para administrar a situación na que se encontraban os seus en rivais a saída do Bipartito, non? Esta famosa operación que chamaban o PP salvar o soldado Pachi, que foi a base unha das bases do adianto electoral en do ano pasado para impedir as primarias e chegar incluso a elexir o candidato, efectivamente era un candidato como de deseño, ou, bueno, pues, buscar ir administrando os enfrentamentos, as dialécticas en coposición, segundo lle pode interesar. No que di Ana, pues, no tratamento dos medios, pues, hai cousas nas que pode ter razón, pero eu tamén vexo o Bloque como acomplexado con AGE, non? É como o Bloque ten casi 150.000 votos e ás veces parece que tibera, e AGE ten 200.000, parece como se o Bloque tibera 4 veces menos, non? Ten esa sensación de culpa, seguramente, pola aposta de ese Bloque máis no que UPG ten máis peso e que recibiu nas urnas, pois, un castigo, e o contrario, en AGE, pois, fai todo o contrario, unha capacidade de publicidade moi grande, porque hai unha frase constante de Beiras e agora tamén de Yolanda Díaz que eles representan a máis de 200.000 galegos. Bueno, o resultado de AGE foi 200.852 votos, non? Si eses 852 votos, AGE quen de parecer que sexan casi 300.000, non? E o Bloque os seus 146.000, pois, como quedaron por detrás de Beiras contra todo en pronóstico, pues parece como que menos aínda, non? Máis autoestima, por tanto, non? Eu creo que sí. Un pouco, tamén retomando este último que te descontado, efectivamente, eu entendo que hai por unha banda unha serie de movimentos sociais que entenden, por exemplo, que a estrutura de partidos ten na súa mesma estrutura, é dicir, os vicios que vemos non son deformacións da mesma estrutura de partidos, senón que algúns, teño que confesar que me sinto nesa opinión, é que creemos que a estrutura mesma
da formulación actual dos partidos é unha estrutura perversa na que é moi difícil que se produzan certo tipo de cambios ou certo tipo de dinámicas. Eso en ningún momento anula que eses mesmos movimentos sociais teñan alianzas pragmáticas cos partidos. E precisamente a liña das mesmas alianzas, non? É unha liña de alianza na que eu persoalmente creo que o camiño é que se produzca por parte da esquerda representativa, da esquerda con representación parlamentaria, unha cuña dentro dese espacio parlamentario que precisamente vaya na dirección, aínda que neste momento as posibilidades son máis que limitadas, pouco menos que minúsculas, a que precisamente se trasladen parte dos espacios da democracia, non? Da democracia a creación de condicións de autonomía por parte de colectivos sociais. A mí había unha cousa moi interesante, pero xa entraría para outro debate que introduciches na primeira intervención, como era todo este tema aberto de soberanía dos povos. Me parece que no contexto actual, a noción de soberanía que antes estaba asociada ao tema territorial, e aí era onde se producía, digamos, as diferentes connotacións entre os dous, non? En canto ao tema de territorial, digamos, relativo ao nacionalismo periférico, a mí me parece que ese tema é que pode recoller boa parte dos temas que tradicionalmente estaban capitalizados polo nacionalismo, é que precisamente esa noción de autodeterminación teña que ver coa autonomía dos diferentes colectivos e da multiplicidade de organizacións, de comportamentos e de suxeitos que digamos que están abranguidos pola bella estructura cupular do Estado, non? Entón, aí, nese sentido, me parece moi interesante. Despois, en canto ás expectativas, realmente aí teño que ser seriamente pesimista. Seguramente, por exemplo, falabas en canto á repercusión mediática de certos partidos minoritarios ou todo o que sexa fora do bipartidismo, efectivamente, polas nocións que antes tiñas posto, entendes perfectamente que a miña opinión é que precisamente para a demostración dun rifirrafe político, no que aparentemente hai debate, pero ese debate está completamente anulado entre polo positivo e polo negativo, a fórmula propia é o bipartidismo, co cal os medios de propaganda fomentarán todo posible o tema do bipartidismo. Eu quero ir a algo aínda máis fondo, é dicir, é a dificultade que é real de introducir cambios cando na visibilidade do discurso político está prohibida ou non está neste momento permitida, está completamente anulada a complexidade. É dicir, cando a clase política non se pode equivocar, a clase política públicamente non pode mudar de opinión, a clase política ten que emitir un discurso perfectamente compacto e completo en sí en menos dun minuto. E que precisamente non se dan as condicións do debate, digamos, polos canais lingüísticos nos que transcurre a actividade política, aí son realmente escéptico. E o que máis me preocupa casi a veces é salvar eses problemas de interlocución ou esa dificultade de interlocución e de visibilidade da actividade política, porque senón, quero dicir, a posibilidade, os contidos que podemos manexear con esas formas son tremendamente pobres. Ademais, xenera un delirio, non? Que unha falta de credibilidade. Porque ti no día a día equivocaste. Claro. Porque ti no día a día tes contradiccións. Pero telos a nivel individual e telos a nivel colectivo. Entón, se ao final a esquerda organizada políticamente non o ten, e estamos falando da esquerda, está continuamente autorreferenciando, son posicións inmovilistas, eso xenera un delirio, un distanciamento entre o que pode ser a esquerda social e a esquerda política e unha falta de credibilidade, porque no fondo non é creíble que eso non aconteza, non é creíble que non haxa debate, incluso negativizanse cuestións como que nas organizacións haxa debate ou haxa posicións diferentes, pero vamos a ver, se hai posicións diferentes nunha comunidade de veciños, son 10, e chegan a veces a instancia judicial para instalar un ascensor. Como non vai a velo na esquerda organizada políticamente e dendo o punto de vista de credibilidade para os movimentos sociais? Aí hai unha asignatura pendente, non? Falábamos antes de programa de mínimos, falábamos antes de vasos comunicantes, esquerda social, esquerda política, en baixo dúas claves, programa de ruptura no social e recoñecemento da pluralidade e do dereito a decidir identitario. Pero logo hai unha asignatura, ti tamén, que ademais que demostrase que a práctica, non? A esquerda no Parlamento tamén debería haber canles, debería abrir canles de participación. Está demandando a xente, e se non abre a esquerda política, alguén o abrirá, porque a xente quere participar, e non vale que lle digan que lle van a abrir canles de participación para esa democracia participativa cando cheguen ao poder. Non, abre-o agora. Abre canles para que a xente de maneira fluida teña opinión, e non teñan por que ser opinións de colectivos, sino opinións individuais ou de movimentos sociais. Empeza a xerar un parlamento paralelo.
antitético existente, construe algo antitético existente, ainda que só sexa logo para chegar a unha posición de síntese co outro vector, e co outro vector non anda con coñas en estes momentos, e ese é un pouco a asignatura pendente. Están rearmados, Están rearmados, dende logo están mesmo arrogantes, non? Con toda actitude, e gustalle ademais, encantanlle as divisións, encantalle fomentar eso, encantalle que non haxa pues, propostas de compromiso conxunto, encantalle fomentar tamén a división nas propias interlocucións e nos propios... eu creo que mesmo nos propios debates, non? Sempre están... Eu noto moito, seguindo algún debate do Parlamento, como sempre están... entre vós e nós, tratando tamén de fomentar aí a diferencia para precisamente pues, contribuir a decir aquí non existe sí, esquerda. Esa diferencia polar. Esa diferencia polar. É dicir, hai un exemplo moi paralelo co eso da colectura que sempre coa que sempre queren rematar tanto eles como seus voceiros do tema de por exemplo, do conflito de 36 como guerra civil, non? É dicir, sempre hai esa cuestión polar, porque o único que fai é reafirmar e no fondo entrar yo xogo no seu xeito de denunciar. Ese é o problema. E a demonización, ¿no? En xeral, noto moitísimo, ¿no? con certas opinións de algún axente do Partido Popular, a demonización dos nacionalismos. ¿No? Está profundamente no ADN nestes momentos da propia actuación política en calquera parlamento, xa sexa aquí, xa sexa en Bruxelas, xa sexa en Madrid, como están tratando de demonizar os nacionalismos que están sendo moita máis vanguarda en cuestións de dereitos humanos, por exemplo, ou de dereitos civis, mesmo sen falar da cuestión territorial ou da soberanía dos povos ou da cuestión da autodeterminación, que moitos deles que van de auténticos defensores pois, dos valores constitucionais e destas cousas sacrosantas e estáticas que non permiten cambios pola súa parte. Non? Pasa que aí deberíamos tamén entrar nunha autocrítica, non? Do nacionalismo dende a esquerda. Non? Empezar a manexar outro tipo, non estar continuamente autorreferenciándonos ou falando de conceptos de maneira absolutamente pechada. Non? E saber que hai que empezar a polo menos a mover marcos e a facer un reseteo mental. E que estamos obrigados a iso, e que se non somos capaces de facerlo nós outros, o farán iso sí que se aproveita moitas veces. Pero parcelaria, que sei un mal. Non, pero a ese nivel, incluso, que ti comentabas, decir, o concepto da soberanía, decir, soberanía identitaria, sí, das realidades nacionais, sí, pero tamén soberanía para tomar decisións sobre cuestións básicas de servicios públicos, e que a mí faime moita coña como no Parlamento Galego, no conxunto do Estado, botanse as mans á cabeza polos movimentos ou por procesos colectivos soberanistas dende o punto de vista identitario, e non asumen que eles dilapidaron pola vía da barra libre a soberanía do conxunto do Estado e da súa toma de decisións. Somos hipócritas profesionais. Eso é o que poderíamos en estes momentos estar... Hombre, que hai, que saía constantemente a cuestión da reforma constitucional do 2011, foi, non? Sí, agosto de 2011. Claro, eso de que se fai unha reforma constitucional tomando un café no Congreso, cando antes a Constitución Española é inamovible para outras cousas, tamén que ocurre que a crise española fai aflorar todas as contradiccións do Estado, non? Entre elas a cuestión territorial. Tamén, home, se un pensa que Portugal, desde a súa independencia inicial ata a independencia definitiva, tardou 5 séculos, pois a independencia de España nunca foi sinxela, pero tamén non hai que esquecer que as colonias americanas consiguen a independencia na súa maioría no momento da ocupación francesa. O sea, estando mal a metrópoli, bueno, pois, desde Cataluña en aproveitase eso. Home, eu creo que para nós nos tocaría vivir se Cataluña se independizara nunha España moito peor, nunha España Madrid, no que o peso de Madrid sería descomunal e no que veríamos como tratada a diferencia, non? E sobre todo se o País Vasco chegara a ese punto, non? Sí, a cuestión eu lanzo tamén coa cuestión da soberanía, non? Esa soberanía furtada, esa soberanía secuestrada, esas propostas pues, de soberanía concreta, non? En cuestións tan básicas como a electricidade, como a propia xestión do medio ambiente, como a xestión do territorio, como que se remate esa parcelaria, eu falaba da parcelaria política, non? Pero sí a parcelaria propia de organización territorial. Se hai un mal a parcelaria, non? A parcelaria aquí se hai un mal. Por lo menos en algúns sitios non está rematada. Veremos. Eu son máis de unir, pero de todas maneiras, como esa soberanía tamén foi absolutamente absorbida en cuestións tan básicas, insisto no tema da electricidade, porque está aí, estamos vendo no prezo, cando aquí somos exportadores natos de electricidade, insisto no tema dos recursos productivos,
da pesca, que as decisións se tomen, agricultura xa que non decir, de que as decisións se tomen dende Bruxelas, sen pasar polo control democrático, ni siquiera no, por un mínimo debate no Parlamento de Galiza, eso é tamén un arriba abaixo que non dá, polo menos, cos meus principios democráticos. Falábamos en diferentes momentos do debate, saíron en varios momentos exemplos de esquerdas representativas que estiveron, bueno, que estiveron e están, digamos que a punto de conseguir desplazar, non, o poder da dereita. Puseche o exemplo de Syriza, falouse do Frente Amplio e de Pepe Mújica, non? Todo isto me leva un pouco unha pregunta. Syriza, o primeiro que fixo é visibilizar, facer claramente visible que o PASOK non era outra cousa que parte do sistema, non? Ti falaxe do PSOE antes. Falamos de alianzas dentro e fora do Parlamento e falamos de esquerda. O PSOE, cal é o seu papel? Ten que estar dentro do programa político para desplazar o a dereita do poder no noso país ou non? Pero aí en Grecia non é que se diza lle puxera, o sea, que o propio PASOK en coa súa aplicación das políticas da Troika a partir do rescate no tempo de Papandreou, el mesmo se sina, púxose aí, non? O PSOE aprobou a reforma constitucional. Claro, dizer, exactamente. Home, aí eu creo que hai unha contradicción na internacional socialista en xeral, en todos os países de Europa, digamos, non? Claro, ese principio bello de Mitterrand, de se sube o poder pola dereita, perdón, se sube pola esquerda e se goberna pola dereita para os socialistas, o que provoca é que estando no poder pues aplican as políticas a troika e logo en fora do poder din que van facer o contrario do que fixeron, non? Eso pues parece que é creíble cando cambias a persoa, e o exemplo de Portugal, de Antonio José Seguro, en que o líder do PS, que non estivo nos gobernos de Sócrates, que pediron o rescate, e que está nas enquisas por diante do PS de Pasos Coelho, non? Eu creo que no caso español o problema é que eso xa é increíble, o sea, que o home que era en o número 2 do goberno de Zapatero políticamente, xa antes de ser vicepresidente, despois do xiro de maio de 2010, que diga que vai facer o contrario do que fixo, fai que estea nunha posición que ou cambia de candidato ou non vai poder seguir facendo isto. Porque o que plantexas ti de fondo, que os partidos socialistas europeos rompan coa troika, eu non o vexo. E o caso alemán seguramente é o máis interesante. E cuidado, aí no caso alemán tamén se viu, é verdade que a gran figura, que era Oscar Lafontaine, xa non estaba, e eso para Die Linke, era un, para a esquerda alemana, era unha gran eiva, pero o resultado da esquerda alemana non foi nada boi. Hai un camiño da pasoquización, non? E eu creo que hai un momento moi importante, que é o momento no que Zapatero ten a posibilidade de decir están me impoñendo un programa dende Europa e non podo asumilo, imos convocar eleccións, imos a redefinir proposta política, fíxose todo o contrario, tragouse, non só se tragou, fíxose unha reforma constitucional e agora quen está ao fronte do PSOE é unha persoa do propio sistema de alternancia. E o PSOE en estes momentos, desgraciadamente, por unha parte da alternancia e do bipartidismo que está en crise e está en caída libre, por falta de credibilidade nun momento no que a propia situación aflora as contradiccións e obriga a xente a intentar ver que diferencias hai e chegas á conclusión de que non hai diferencias, porque un momento de bonanza económica dentro dun sistema inxusto como o actual, bueno, pues, pode permitir diferencias en políticas sociais, en cuestións de dereitos civis, pero que agora onde se traballa a diferencia dentro da alternancia? Non se pode traballar a diferencia porque en estes momentos a situación é tan extrema que perdiche soberanía para tomar decisións. Por lo tanto, faría unha diferenciación no que é a base social ou incluso a esquerda social que pode ainda quedar no PSOE e que está buscando vasos comunicantes e que se está a desangrar en outras opcións que van dende a abstención a propostas alternativas do que é a propia estructura de Estado que é o Partido Socialista. E aí, claramente, eu diría que, bueno, o bello lema aquel, non? Que non o vou a explicitar, pero que ahora mismo todos o temos. En estes momentos, non, pero en estes momentos é evidente. É evidente. E en estes momentos, desgraciadamente, non se pode contar. E hai que construir, o que hai que construir, hai que facelo ao marxen desa alternancia. Ana? Bueno, a nivel europeo, ali vendo, por exemplo, no propio Parlamento Europeo, os debates en determinadas cuestións de política económica, ti non sabías quen era quen.
pero non só votando en cuestións tan básicas como podía ser o programa pois das transaccións financieiras, que aparentemente pois a iniciativa das transaccións financieiras internacionais, que aparentemente parecería que os partidos socialistas europeos iban a estar de acordo, pois divisións entre eles, por exemplo, logo vías como trataban os temas da inmigración, aparentemente dependendo se hai un acordo de cooperación que interesa a intereses comerciais. Eu, polo que vivim, polo que vivo, ambigüedade absoluta, máis do mesmo, repetición de consignas, moitas veces similares ás dos partidos conservadores, e dende logo, pois aquí neste país non lle vexo realmente unha posibilidade de propostas de ruptura, nin de propostas de novos plantexamentos, sen dúbida. Non sei o que vai dar de si a nova dirección, pero non lle vexo moita posibilidade, porque hai un seguidismo tamén de Madrid, hai unha visión centralista dos problemas e tamén hai unha visión anecdótica, o que ti decías, aparecer en certos movimentos sociais porque toca, porque está de moda, pero non porque o crean ou porque o teñan interiorizado, como deixaron sós en determinados momentos. E por último, simplemente por engadir xa a cuestión de que nos momentos nos que houve pois pactos co Partido Socialista, tamén hai que aprender moitas veces dos erros, non? Nun minuto rematamos, Xoán, socialdemocracia está viva, é un fantasma, nos vale, non nos vale. A mí me parece que claro, neste momento socialdemocracia é un elemento mortísimo, e igual que moitas veces en algúns momentos da historia do PSOE do anterior, é dicir, é un elemento que para min é un indicativo de termómetro, é dicir, a socialdemocracia ou en certos momentos o PSOE aparece cando hai un medo a un proceso transformador maior. Entón, eso por unha banda está nos a decir o papel, digamos, que ten realmente a socialdemocracia, que o do reformismo, o digamos o de meter, inxectar aceite no sistema para que o sistema siga funcionando, evidentemente moitos non podemos identificarnos con eso, é realmente cando en Europa a nivel de troika se empece a falar de reactivamento, de inxección, de gasto público, é cando eu realmente creerei que hai unha ameaza auténtica de transformación. Bueno, acabasenos o tempo, estaríamos, creo, a partir de agora xa moito máis tempo falando, pero bueno, temos que deixar hoxe aquí este debate de Galiza no Cero. Esperamos que disfrutarades, que polo menos vos picarades un pouco coa discusión que tivemos aquí. Antes de rematar, eso sí, queremos chamarvos a que vos sumedes, a que participedes da forma que mellor pensedes de Galiza no Cero, que como nos gustamos de decir, tratamos de construir outra televisión abaixo e á esquerda, e nos parece fundamental ademais nos tempos que corren, pois que os pequenos ou máis ou menos ambiciosos fluxos creativos e fluxos de comunicación que creamos, sexamos quen de mantelos. Como diría Víctor Jara, a desalambrar. Obrigado a todos e a todas, e máis nada. Obrigado a vos.